Aparte de todas as actividades que hai anuais que recollen un centro, non collerían todas porque un curso dá moito de sí, pero coa lingua vehicular que é o noso galego, dalle moita importancia e prioridade ás actividades das letras galegas. Quero salientar que aquí no Barco temos un proxecto que poucas zonas teñen, que involucra a todos os equipos de dinamización da zona, dos centros de ensino da zona, institutos e colexios, e traballamos arreo todo o ano para facer esa exposición que vedes no Malecón, que nos gusta facelo aí, a pesar de que estes anos está moi deteriorada por culpa do vandalismo. Aproveito desde aquí para reclamar un pouco de respeto polo noso traballo e por a lingua, por favor. Pero esa exposición que vedes aí pois é froito do traballo dos equipos de dinamización e logo o que facemos co Centro Comercial Aberto, o que as fotos que vedes nos escaparates. Este ano xa está aí no forno e vai sair agora a campaña de Begoña Camaño. Bueno, pois na nosa revista Saldoira do Instituto Marta Guisela as primeiras páxinas sempre son detallando estas actividades e o noso traballo dos equipos, que desde aquí noraboa, porque é unha actividade que require moito esforzo e moito desgaste, porque a coordinación entre tantos centros pois supón moito tempo investido, pero ben investido está. Así que, bueno, espero que disfrutedes todos desa exposición e que a respectedes, por favor. Grazas.